Ola, son Ainhoa de terceiro de ESO e hoxe vouvos falar sobre o libro Palabra de bruxa. O libro Palabra de bruxa trata sobre unhas mulleres que viven nun muiño que herdaron de xeración en xeración e son xulgadas por ser como elas son, xa que dicían que tiñan o demo dentro, porque acusábanas de causar abortos, causar infertilidade, insultar a Deus ou invocar espíritos. A autora é Andrea Barreiro Freire, nada en Fonsagrada en 1986 e gañou o 7º Premio Agustín Fernández Paz de Narrativa Infantil e Xuvenil pola Igualdade. Ela só ten 2 libros, Palabra de bruxa e Non hai luz sen escuridade. A miña personaxe favorita é Berenice, xa que non se deixa influenciar pola opinión dos demais e vive a vida como ela quere. Pero, a parte dela, as súas amigas tamén me gustaron moito, xa que sempre estaban aí para apoiala en todo o que ela necesitase. E os que menos me gustaron foron os xuíces, xa que a xulgaban por cousas inxustas. A min gustoume moito xa que é moi fácil de ler e moi entretido. Eu volvería a lelo, xa que o seu vocabulario non é difícil de entender e o contido do libro é moi interesante. Pero a escena que máis me gustou e tamén que máis me sorprendeu foi a final, xa que non te esperas para nada o que vai ocorrer. Se queres saber o que pasa, terás que ler o libro.